Bueno, continuamos en Vía V falando de política e falando dese espazo que se está creando cunha data concreta que vai ser a do próximo día 30 con incorporacións anunciadas como esta que imos analizar polo miúdo esta noite. Manuel Antelo, moi boa noite, alcalde de Vimianzo. Hola, moi boa noite. Foro Galego que realizaba o pasado sábado un novo encontro e a pregunta concreta é vaise incorporar Foro Galego a En Marea? Ben, non podemos entender Foro Galego no sentido clásico da organización política porque non o somos, o dixen moitas veces, nin o somos un partido. Somos un punto de encontro onde hai moitas organizacións ou varias organizacións e que procuramos unha reflexión en común. Esa reflexión pasaba pois por buscar o mellor escenario de cara ás eleccións autonómicas para buscar un cambio de goberno, entendendo que, bueno, que as políticas do Partido Popular, do señor Feijóo, son nefastas para o país. Entón, nese sentido, creemos que se dan as condicións desa gran candidatura de unidade, onde os nacionalistas podemos ter unha práctica política clarísima e que podría recuperar, digamos, ese espacio electoral necesario para ser alternativa, como creemos que somos, en torno ao proceso que agora se está levando a cabo de Marea, non? Así que, por concretar, sí, vais a incorporar Foro Galego en Marea? Ben, moita xente de Foro Galego ímonos a incorporar. Moita xente, non nos imos incorporar como grupo porque non o somos, pero sí moita xente. De feito, na última reunión, nas reunións que se veñen tendo, é o sentir mayoritario. E despois das decisións que se están adoptando nestes momentos e que culminarán o día 30 en Vigo, non cunha asamblea constituinte de En Marea, precisamente dando apertura a este espacio, que era un pouco tamén o que demandábamos, pois creo que sí que se dan as condicións para que a inmensa maioría dos que nos sentimos identificados aí somos nacionalistas, pensamos en clave de país, apostemos por esta candidatura, non? Bueno, pois imos falar de nacionalismo, imos falar desas eleccións galegas, imos falar co alcalde de Vimianzo, pero imos falar tamén con dous tertulianos habituais desta casa que, curiosamente, militaron ambos dous no bloque nacionalista galego, en épocas distintas e en corrientes, digamos, diferentes. Miguel Anxo Bastos, moi boa noite. Xoan Bascuas, moi boa noite. Bueno, imos lembrar que sucedía este pasado sábado nese entorno político que se chama Foro Galego, liderado polo alcalde de Vimianzo, pero no que tamén hai máis xente. Imos velo. Perde votos, presenza e referentes orgánicos. Dende a Asamblea de Amio, o BNG segue a acumular escisións. A última Asamblea Nacional supuxo un novo punto de inflexión. Temos que impulsar unha candidatura nacionalista. Ten que haber unha papeleta nacionalista nas vindeiras eleccións ao Parlamento de Galiza. Deste xeito, a executiva de Ana Pontón deixou fora unha alternativa que abogaba por ampliar o espazo achegándose ás mareas. Carme, vamos a por el 15M del Benegal. Pero vamos, aí seguimos, faltounos un pouco de tempo. Pero hai quen non quixo perder máis tempo. Pintamos algo aquí, se xa nos están sinalando a porta. A Imerich dicía adeus ao bloque, tras del, outros destacados, como o alcalde de Vimianzo. Non podo seguir nunha organización onde xa non aporto, tampouco quero ser o Pepiño Grilo toda a vida. Eu creo que estamos obrigados a facer nacionalismo desde outros lugares. E crearon ese espazo impulsado dende o municipalismo, buscando fora o que non atoparon dentro do bloque. Con Manuel Antelo á cabeza nacía o Foro Galego. Con el, o exalcalde de Monforte, Severino Rodríguez, o de Salceda de Caselas, Marcos Besada, apoiados por outros escindidos como membros de Cerna e Abrente. Nacían para promover a concentración parcelaria na política galega da esquerda e de órbita nacionalista, o referente En Marea. A primeira reunión en maio foi unha mostra de forza, 200 asistentes e presenzas simbólicas, Xosé Manuel Beiras, Carlos Aymerich ou o ex-senador Xosé Manuel Pérez Bouza. Consolidábase un movemento alternativo e mentres no BNG insistían que mellor sós que supeditados, o Foro Galego iniciaba outra etapa no seu camiño o pasado sábado. Era a segunda reunión e facía explícita a súa determinación. A necesidade de dotar de programa e alma galega a candidatura de Unidade Popular, que poida protagonizar a derrota do PP na Xunta. Esa candidatura é En Marea. Así que os ex do bloque acudirán ao chamamento dos alcaldes do cambio, a asamblea que o 30 de xullo en Vigo articulará a nova Marea para tentar conquistar a Xunta. Alcalde, nestes meses de vida de Foro Galego, tiveron algún contacto ca dirección do Bloque Nacionalista Galego? Houbo algún intento por parte da organización frentista de reconducir esta disensión? Non. O BNG ten a súa
estrategia definida, respetable, ábrese un novo ciclo para moita xente. Pensamos que o que aportamos ata o momento no BNG non podemos aportalo, temos que seguir traballando pois con outras perspectivas. En ese sentido, pois é fenomenal, moi ben, que se tuveran en conta pois de determinado tipo de plantexamentos que teñamos os nacionalistas e que eu incluso aquí neste programa, cando se me invitou, plantei, non? A necesidade de abrir, de ampliar en Marea a sectores que non estaban dentro, que se está facendo, aí queremos contribuir a que se visibilice o nacionalismo, e que é posible. Existen experiencias, algunhas xa son históricas, e eu sempre fago o mesmo exemplo. Cando empecé na universidade, polo ano 83, existía unha organización que se chamaba ERGA, que era a que tiña a intervención dentro do que eran os estudantes, non? Nacionalistas. Actual portavoz nacional, creo que militou en Erga do Bloque, estou dicindo. Ana Pontón, creo, non? Creo que é moi nova. Moi nova. Dos CAF. Vale, perdón. Os militantes de Erga collíamos en un autobús e sobraba espacio, vale, daquela. Claramente non había posibilidade de intervención na universidade. Foi cando se planteou abrirse un pouquiño a diferentes sectores para establecer un espacio máis amplio onde se podría facer tamén política nacionalista. Foi como nos seguintes eleccións, nas primeiras que houve, o claustro constituinte, a Universidade Constituinte, os CAF deron unha sorpresa e foron, digamos, o gran referente do movimento estudantil durante moitísimos anos, non? Non se definían nacionalistas, sin embargo, todo o mundo sabe que os CAF eran nacionalistas porque había a posibilidade de facer política nacionalista. Nestes momentos hai que estar política, temos que estar moi atentos ás evolucións da sociedade e ao momento concreto e poder dar unha resposta axeitada, porque de nada sirve que un teña unhas esencias moi nacionalistas se ten incapacidade para transmitilo polo que sexa. Incapacidade non me refiro ao propio proxecto, existen moitas circunstancias, entón habrá que buscar a fórmula de intervir tamén políticamente. Entendemos que o espacio en Marea reúne eses requisitos, é un espacio de ámbito galego, que, os principios que rixen en Marea non son contradictorios co nacionalismo, incluso hai moita xente que os vería na simplificación dos mesmos como referente dun espacio nacionalista e temos que estar aí porque non cabe outro espacio. Decía que non houbo ningún tipo de achegamento ou de conversa co Bloque Nacionalista Galego a partir do momento no que tomaron a decisión de constituir o Foro Galego. Teño a impresión ou teño que entender que nun momento determinado consideran que o proxecto do Bloque é un proxecto fallido, que non é posible reubicalo, digamos? Eu comentei da outra vez, para min é unha mágoa que, se estemos nesta situación, pero, dende logo, os que non estamos no BNG é porque o consideramos un proxecto fallido. Eu dixeno da outra vez, gustaríame que estivese equivocado, porque é máis importante un proxecto que a opinión dunha persoa. Pero hai que ser consecuentes cando estamos comprometidos na defensa dun país ou nunha política de servizo á cidadanía, pois temos que ser útiles e contribuir, non? En estes momentos, en Marea é un espazo que existe, é un espazo que ten éxito electoral, é un espazo que se percibe como importante e posible para unha práctica nacionalista, que con xenerosidade se abren a agrandar ese espazo e que debemos de participar en igualdade de condicións cos demais para defender posicións nacionalistas, claro, dende o que é un consenso, dende o que son iniciativas en común e dende que é antepoñer os intereses da cidadanía ou prioridades como constituir un goberno alternativo e logralo, non o Partido Popular. Bueno, a sangría dentro do Bloque continúa. Nas últimas semanas soupemos dese manifesto chamado Manifesto de Vidán, firmado por varios centos de militantes, algúns tan significativos como o ex-portavoz nacional Xavier Vence. Eu non sei se ten algún tipo de contacto con todo este entorno, faro de Foro Galego, ante a posibilidade de que tamén se incorpore a esta nova liña. Hai contactos con a xente que firmou este manifesto? Porque escoitándos dicen cousas bastante parecidas. Eu creo que escoitándonos moita xente non é capaz incluso de establecer a diferencia, non? Porque fala, dese fin de ciclo dun proxecto moi ilusionante no que estivemos que xa non o é, e a necesidade de abrir outro ciclo distinto, non? E que, lóxicamente, hai que ter en conta o novo escenario, nomeadamente en Marea, non? Sí que temos contactos, sí que participaron en reunións, pero, no foro non se participa como grupo, senón como persoas.
hai persoas que asinaron ese manifesto, que viñan participando dende un primeiro momento do foro, e que moitas outras que se incorporaron á última reunión e que aportaron tamén os seus puntos de vista e que todos son moi interesantes. Pronostica a desaparición do Bloque Nacionalista Galego? Eu non quero falar mal dos meus irmáns, porque sigue sendo meus irmáns, non sei no que vai a pasar. Eu creo que en política hai que plantexarse ser útil para unha sociedade. E ser útil a día de hoxe non é só intentar salvagardar pois, o que alguén pode considerar uns principios moi puros ou unha práctica moi pura, senón ser útil significa que, bueno, levamos moito tempo necesitando un cambio político, que ese cambio político só se pode dar nas circunstancias que temos agora e que é posible, como se demostraron nos últimos acontecimentos electorais, e que temos que traballar nesa línea. E que dentro desa línea se pode facer práctica nacionalista e que aí cabemos os nacionalistas e non estamos, non chocamos, non somos incompatibles, senón todo o contrario, cooperamos. E máis, eu creo que hai un antecedente, e hai que facer lectura dese antecedente, que foi cando o Prestige, o movemento nunca máis. O movemento nunca máis estaba moita xente que hoxe en día está nas mareas e que está no BNG. Foi un movimento social, naquele momento políticamente expresouse a través do BNG nas institucións, foi cando houve o cambio de goberno, o bipartito, bueno, o Bloque baixou daquela, non? Bueno, pero houve un cambio, pero perdeu deputados, non? Ben, pero que houve un cambio, porque o movimento cidadán non era un movimento exclusivamente nacionalista, serviu para impulsar ese entendemento entre o PSOE máis o BNG para unha alternativa que se deu, non? Unha alternativa que estuvo aí, que se fixeron cousas moi boas, outras que probablemente habría que correxir, pero que hai moitas cousas que ainda hoxe en día pois, son pioneiras, innovadoras no que é a política galega para contribuir ao desenvolvemento deste país, non? Eu entendo que un pouco en Marea tamén ven a recoller ese necesidade que temos os galegos e as galegas de camiñar máis unidos, non? Diante de momentos difíciles. É o que demanda a xente, porque é difícil para a ciudadanía en xeral ou para o lector distinguir determinado tipo de discursos, determinados matices que só os temos nós, non? E que ás veces parece que queremos diferenciarnos con adxetivos ou con matices, e non, porque non se nos entende. Entón, hai que camiñar en conxunto. Decía que hai uns días visitaba tamén este plató Xavier Vence, decía similitudes do discurso que mantén Manuel Antelo, o do discurso que mantén neste caso o portavoz nacional do Bloque Nacionalista Galego, un dos firmantes dese manifesto, falaba, entre outras cousas, desa asamblea de Amio famosa. Imos lembrar cousas que decía Vence. Amio foi unha catástrofe, foi onde efectivamente se fraguou o fracaso definitivo do BNG. A aposta da maioría que ganou, por moi pouco, pero a aposta da maioría que ganou era unha aposta de enrocarse e demostrouse co paso do tempo que non era a aposta que demandaba a ciudadanía. Despois de Amio, cando o Bloque xa estaba nesa estrategia, vostede foi portavoz nacional, quero dicir que de algún xeito concordaba, supoño, ou tratou de mudar as cousas e non foi quen? Obviamente sí. Obviamente sí, eu creo que aí houve un fracaso, que é un fracaso colectivo, e a situación pola que atravesa o nacionalismo é unha situación crítica. Queremos que é necesario repensar a situación, a estrategia, antes de desaparecer. Queremos que é a última oportunidade que temos, que ten o BNG para sobrevivir, e por eso facemos ese chamado un pouco desesperado, porque nos doe que o proxecto no que tanta xente traballamos durante tanto tempo acabe situado fora do taboleiro da representación institucional no Parlamento galego ou cunha representación moi marxinal. Bueno, falemos de Amio, desa asamblea que Vence decía que foi unha catástrofe para o Bloque Nacionalista Galego. Equivocouse o Bloque daquela, tiña que ter feito caso a Beiras? Equivocouse antes, Equivocouse antes, cando houve un proceso democrático, e houve unha maioría da asamblea que dixo non queremos ir por esta liña, que foi a liña que se marcou previa a Amio e posteriormente a Amio. Houve un grupo entre os que estábamos nós, estaba tamén Xoán Bascuas, unha executiva, onde estando en igualdade de condicións numéricas, de representatividade o que a militancia, tuvemos moitísimas dificultades para levar adiante pois, o que sería a nosa política. Prácticamente non tuvemos oportunidade a promover cambios, non? Entón, aí foi onde se fragou o que veu despois de Amio. Un planteamento que
que era equivocado, que pensaba que, bueno, que no BNG sobraba moita xente e que había que coller un camiño que é o que se está collendo agora, non? Pero ben, eu repito, o importante é que os proxectos triunfen e que teñan apoio electoral. Pero me interesa aquel momento concreto porque si en lugar de triunfar a tese oficial, digamos, chega a triunfar a aposta que plantexaba que representaba Beiras e que finalmente conduciu a un grupo de persoas a abandonar o Bloque Nacionalista Galego, vostede pensa que o Bloque estaría noutra tesitura? Eu penso que se cambiarían moitas cousas. O BNG se transformaría, lóxicamente. Era o que defendía aquela candidatura. Transformar o nacionalismo, buscar alianzas e remover prácticas que claramente se vían que non conducían a nada, non? E que precisamente o que tiñamos pois esa caída constante, continuada, acentuada e que había que frear de alguna maneira, non? Penso que eso foi, dende logo, un punto de inflexión que explica todo o que está acontecendo agora. Si é positivo ou é negativo, haberá que verlo un poquinho máis adiante, non? En calquera caso, é doloroso para as persoas nacionalistas, para os que militamos, para os que militan, é difícil de xestionar e, desde logo, é preocupante tamén para unha sociedade que, ben, consideraba o nacionalismo organizado pois con máis forza, non? Agora se dan outras condicións e o nacionalismo, como existimos persoas que acreditamos no nacionalismo, vai existir sempre unha práctica nacionalista, máis organizada, menos organizada, pero vai existir, e ademais nun momento onde, bueno, as organizacións son distintas, as formas de desenvolver as políticas son distintas, onde tamén se está construindo algo novo. Cando se construye algo novo, pois tamén é unha oportunidade para incorporar novas ideas e novas persoas, se fai ben, non? Hai que lle atribuir a algunhas persoas concretas esa resistencia do Bloque previa e posterior a AMIO. Hai nomes e apelidos, por decirlo de algún xeito máis vulgar. Quen manda no Bloque? Bueno, pois mandar a dirección actual. Pero, quero dicir, hai un pensamento compartido ou alguén que está trasladando, digamos, a organización, ou que queda da organización, esas resistencias? Insisto, que todos están denunciando, todos os que estaban ali están denunciando, pero que me gustaría saber de quen parten. Eu, de verdade, que renuncio a facer unha crítica a unha organización que considero irmán, e onde militei máis de 30 anos, onde me formei políticamente, onde contribuín e contribuíron a miña formación, pois moitísimo. Négome a que se interprete nese sentido pois unha crítica, porque que se cada estamos equivocados os outros, porque a liña que se adotou conscientemente. Non é que sexa un erro ou que alguén resbalara porque se lle planteou algo adiante. É unha decisión que se adotou e eu supoño... Pero, por exemplo, cando internamente falaban do debalo electoral constante, moito antes incluso que empezou, arrancou antes de que o Bloque entrara no goberno da Xunta. Nos análises internos que facían, a quen se lle atribuía ese debalo electoral? Bueno, había diferentes opinións, lóxicamente, non? Había quen decía que a culpa era todo do externo, do que pasaba fora, e había quenes decíamos que hai que revisar pois, as mensaxes, hai que revisar os programas, hai que revisar as prácticas, porque nós somos unha forza política que temos que convencer a xente, e cando non convencemos a xente non vale dicir que a culpa é de outro, non? Dos demais. Algo que se coñece e que se sabe, pero eu insisto, eu creo que non hai por que dar por sentado de que é un erro que está facendo o BNG, porque é unha decisión soberana dunha xente que considera que ese é o camiño. O erro, se é ou non o é, dirános a cidadanía no momento en que se tomen decisións importantes, como estar nun parlamento. E se cadra, hai xente que considera que nestes momentos o que hai que facer é reforzar, pois, digamos, a forxa ideolóxica, clarificar moitas cousas e despois, non sei, pois, botar a andar. E iso non hai que velo como un erro que o fan pensando en equivocarse, non hai que velo que o fan pensando en alonxarse do povo. É unha forma de interpretar a política, co cual moitos e moitas non estamos de acordo, por eso optamos por outras decisións. Eu non quero estar en ningún sitio para ter unha práctica moi nacionalista. Oiga, eu sou unha persoa que eu quero contribuir
coa miña práctica a transformar a sociedade. Eu entendo que Galicia é unha nación, en ese sentido, pois, hai que enmarcar toda a actuación política, pero do resto eu non quero, porque se eu me quero dar baños de ideoloxía ou baños de doutrina, o que debo de facer é fundar pois, un club de debate ou outro tipo de cousas, porque a política é moito máis que eso. Cantos alcaldes do Partido Popular che din que son apolíticos, que non teñen ideoloxía? É mentira. Pero non se equivocan, non están todo o día falando de la unidade de España, moitos sí, a imensa maioría, pero non todos. Hai nos por aí, os coñecemos, moi simpáticos, que xa, eu non son nada, teño que resolver aquí a cousa da xente, da cineo, que me pide unha farola, un non sei que, ou da política, nada. O que pasa é que estou neste partido, porque este partido me apoia e me consigue recursos. Non. Pasa que son xente que ten unha actuación política sin ter necesariamente unha carga ideolóxica como probablemente teñan outros. Non, o nacionalismo é exactamente igual. Non hai por que xurar ou mostrar devoción constantemente aos clásicos e aos santos nacionalistas, claro. Que se non facemos liturgia. O que pasa é que eu teño a sensación de que a militancia nacionalista, e en concreto a militancia vencella do bloque, ten que ver casi cun xeito de entender o mundo. Falaba antes de que moita xente empezou a militar moi novo en organizacións juvenís, e eu teño a sensación de que eso imprime carácter de algún xeito. E tamén marca, de algún xeito tamén, as relacións personais. E a pregunta xa para rematar este asunto e empezar coa nova etapa é se houve moitas feridas personais en todo este proceso de desintegración, que me perdone o Bloque Nacionalista Galego, que está sufrindo a organización frentista. Supoño que sí. Eu personalmente porque moita xente que levaban compartindo peripecia, digamos, política e vital dende moitos anos atrás, non? Eu supoño que sí, como acontece en todo tipo de grupo, non? Incluso de grupo de amigos e amigas que en un momento determinado hai unha ruptura polo que sexa. Eu supoño que sí, e se eu busco en min, supoño que teño, pero que eu creo que hai que estar por riba deso. O sea, perdeu amigos vostede como consecuencia de marchar do Bloque? Os amigos non se perden, non? Eu creo que os amigos se manteñen... Perdeu a xente que pensaba que eran amigos e que resultaron non selo? Sí, bueno, claro, hai algunhas decepcións, de xente que interpreta mal as cousas, que non se respetan de tipo, non se entenden, a crítica, a supercrítica que se fai a unha decisión, de que se deixas de militar, pois entón te convirtes en un bicho rarísimo. Non, mire, deixar de militar, claro que é doloroso cando tes unha práctica de moitísimos anos, pero tampouco... Sona un pouco sectario que está dicindo, a forma de... Pero é que eso pasa en todo tipo de organizacións, É dicir, eu no BNG, dentro a min, nunca me marcaron con quen tiña que ir. No Pobo, sí. Eu lembrome con alcaldes que había no Pobo, que había veciños que non podían relacionarse comigo. Eso acabouse. No BNG nunca aceptarei que ninguén me marque con quen eu podo relacionarme. E nunca me marcaron. Ou polo menos, ou nunca fixen caso. Ou non escoitaba. Porque, claro, todo despois tamén é unha actitude que hai que ter diante da vida. Como vas a presentarte a unhas eleccións? Como vas a decir que eres unha persoa de servizo con un principio de servicio a cidadanía, se resulta que se algún compañero ou compañera che di que outro día vinche non sei que che poña un reproche por relacionarte con alguén que considera que non debe relacionarte. Oiga, a mí, primeiro, ninguén me pode decir con quen me relaciono. Non é certo que o nacionalismo sexamos sectarios, de feito, eu creo que o nacionalismo serviu incluso para nos seus procesos explosivos, por chamarlle de alguma maneira, salpicar outro tipo de organizacións. Aí temos o candidato a presidente da Xunta do PSOE, Xocas, militante de Erga foi, dos CAF, militante nacionalista, e agora está no PSOE. A lista é longuísima, a capacidade que tivo no Partido Popular, incluso o secretario xeral do Partido Popular, non, estuvo vinculado en Ferrol ao nacionalismo. Miguel Tellado. Miguel Tellado, non? Entón, a ver, eu creo que o nacionalismo, pois, ben, é unha expresión política do pobo galego, e claro, se mitifica moito que hai xente que ás veces vive nun mundo ideal e que pensa que quere cambiar o mundo real por ese mundo ideal e se dan ese tipo de desaxustes. Sí, pero iso danse en todos os lados, porque se vostede escoita algún político do Partido Popular o que fala, di, pero en que mundo vives, non? Iso danse en todos os lados. E tamén a madurez das persoas e máis das organizacións deben de levar a que
de que non haxa sectarismo ou do que non haxa, digamos, ese intento de controlar a militancia, os cadros directivos da organización, esas cousas. Bueno, imos, como dicía, enseguida falar dese novo tempo político que se habrá a partir do día 30 de xullo, pero quería empezar a incorporar os meus colegas de mesa. Como decía, os dous estiveron no Bloque Nacionalista Galego nun momento determinado das súas vidas. Bueno, a reflexión que está facendo Manuel Antelo, non sei como a vestir. Non a comparto, desde logo sectario non é. Son unha xente espléndida. Teño un recordo magnífico de xente extraordinaria. Non me sentín, cando marchei dali por motivos que foran, non me sentín para nada atacado, ni nada, foi unha xente excepcional, tolerante, e cando estaba dentro tamén, as miñas ideas sempre eu era así como son agora, bastante parecido, pero era bastante respetado, non tiña posicións de poder, nin de influencia, pero a mí nunca nadie me dixo nada por este tipo de cosas, eso que decirlo na honra deles e creo que siguen sendo igual. Ahora, que erro lle miro? A ver, non o nacionalismo, supoño que entrevistamos o señor Antelo para falar das mareas e así. O que veo é unha recomposición de espacio. Como eu xa son, levo moito tempo, nunca tuve na política, pero os que andan na política, a parte deles, conozco por andar así a lidar con eles, así, en moitas cousas. O señor Vasco, bueno, casi todos, non? De andar a Valmería, todos de andar por allá en cousas. E veo, como as incorporacións obvias propias de edade, máis ou menos son os mesmos que había antes. No ámbito da esquerda do PSOE están os mesmos. O que pasa é que se recompoñen os espacios. Os cuadros, de velos por ali en asambleas, xuntanzas, foros, así cousas son os mesmos, coas incorporacións lóxicas de xente máis nova que se foi incorporando, pero máis ou menos son os mesmos, só que recompostos de sitio, como se remeses así un dominó e colles as fichas, pero siguen sendo os mesmos. Antes estaban un partido dominante que era o BNG, e un partido máis pequeniño que era a Esquerda Unida e, digamos, os seus satélites, e un pequeniño espacio independentista tamén por aí. E agora se remeseu, e agora está o papel de Esquerda Unida o xogaría o BNG, e os restos están se xuntando ou achegando a unha nova forza de novo cuño. Pero o erro, para mí, a meu entender, é o mesmo que tiñan antes, que non son transversais. Por lo menos, un partido de esquerda sí que ten unha lógica que non o sea, pero un partido nacionalista non ten lógica que non sea transversal, que non se achega a sectores do centro, e mire, digo, incluso da dereita. Tipo PNV ou tipo de cosas. E creo que eso é o que lastraba. A bella discusión. É unha bella discusión, porque dai non salieron. A me interesa, de momento, como un pouco a reflexión que estaba facendo o alcalde, baixo o teu punto de vista tamén, os erros que foi cometendo o Bloque nestes últimos anos. Eu con Manolo compartín moitas cousas e esta ese tamén a comparto. Primeiramente, dicir que as diferencias que houbo ou que pode haber no Bloque Nacionalista Galego responden sempre a unha cuestión ideolóxica. Algo que non acontece en todas as forzas políticas, que cando ti intentas explicar por que a xente anda a lea entre eles, pois resulta que non sabe exactamente cal é a razón pola que iso acontece. No Bloque a xente expresa diferencias políticas, e iso é algo pois que nos tempos que corren é digno de admirar, non? Eso por un lado. E, efectivamente, no marco das relacións persoais, eu non tive ningún problema. A nivel persoal, individual, non tive ningún problema, non? Pero sí, no seu momento, precisamente en Amio, eu entendín que se deixaba de percorrer un camiño que entendía que podía ser positivo para o país. Como entendín que eso non se deu, pois, afortunadamente, coincidín con outras persoas que decidimos configurar unha forza política que a día de hoxe é Compromiso por Galicia, que intenta facer un percorrido pois dende un discurso moito máis sosegado, dende o galeguismo, o progresismo e a socialdemocracia. Isto é o espazo que, efectivamente, o Bloque Nacionalista Galego a día de hoxe non ocupa, non? E que Compromiso por Galicia intenta ocupar con esforzo e con traballo, non? Dito isto, eu comparto tamén o que di Miguel Anxo, de que estamos nun momento no que o que estamos vendo é un movimento de fichas de dominó, que as persoas mudan de lugar, os referentes mudan de lugar, pero o corpo electoral, a base a que se está indo, o xeito de proceder, incluso é o mesmo, cando para quitarlle a maioría ao Partido Popular non basta única e exclusivamente con que se movan uns, hai que rabuñarlle algo ao Partido Popular. Os que non se moven son os do Partido Popular, que o levan tendo claro dende hai moitos anos. Pero que o Partido Popular, ademais, é que tamén é certo que dende a esquerda habitualmente temos unha talla intelectual que fai que interpretemos con certa soberbia o Partido Popular. O Partido Popular a día de hoxe é o partido que mellor sabe leer o país. Non digo que teña razón nin as medidas nin as solucións para o país, pero sí que é un partido que gasta moitos cartos en entender como funcionan as sociedades. E ás veces, os demais, tamén teríamos que ter a velencia de buscar as ferramentas que les buscan. Se me permites, vou poñer un exemplo. Mítico, ademais. Arriola. El foi o que sentou o principio de que o Partido Popular ten que intentar desmobilizar a esquerda para gañar as eleccións, porque cos seus votos só non lle basta.
Acaso na esquerda alguén intenta algunha vez rabuñarlle votos ao Partido Popular ou desmobilizar o seu electorado? Non, ninguén, porque estamos sempre a manexarnos no mesmo territorio. Haberá que intentar pelexar naquele outro. Hai que ter a gallardía, o valor, ou a temeridade, vaya vostede a saber, de intentalo, porque senón non hai cambio de goberno. Interesante reflexión, eu non sei se concorda que o Partido Popular ten unha habilidade constatada de interpretar o que quere o país. Eu creo que o Partido Popular sabe facer política, ten unha capacidade de diálogo coa sociedade e ten uns cauces aí moi adecuados para chegar a esa sociedade. O que xa descrevo un pouquiño é ver a política en termos de compartimentos de sectores ou de segmentos electorais, non? Creo que, ou por menos na esquerda, o que debemos de vela de outra maneira, non? O que é unha maioría social é procurar buscar as fórmulas, lóxicamente, de ter ese contacto, de ter ese diálogo, esa proximidade, ese achegamento. Non se resolve só, é dicir, non é que nós lle teñamos dende a esquerda, dende o nacionalismo, que arrabuñar votos ao Partido Popular. Eu entendo que hai moita xente que vota o Partido Popular conscientemente, lóxicamente, con coñecemento, pero con descoñecemento do que é a alternativa. E para mí ese é o problema. No momento en que sexamos capaces de facer ver esa alternativa, van a cambiar as cousas. Non é que gañe o Partido Popular e que perden os outros. Evidentemente. Gaña o Partido Popular porque ten esa capacidade. Cuidado, non vou aquí de soberbio, nin vou de repente a decir o que alguén espera do Partido Popular que digamos, que a xente lles vota porque non sabe máis. A xente sabe o que vota. O problema é que moitas veces non ten toda a información para votar. Non ten toda a información para votar e o recurso á desmovilización e o recurso ao medo, pois tamén, claro, que sí, que influe. Pero a esquerda, entre comillas, temos un planteamento máis estratégico e máis ético. Non recurres, pois a mí me resultaría moi difícil aparecer nun meeting coa foto do señor Feijóo acompañado no yate con la cremita con un narcotraficante. Me parecería moi difícil centrar unha campaña neso, porque con eso non vas a ningún lado. Non se trata de decirlle moi malos que son os outros, senón tamén de convencer das bondades e da alternativa, sobre todo. É un traballo constante, un traballo difícil, pero hai no que facer. E o respeto do nacionalismo transversal, eu entendo o señor Bastos, el de feito estuvo no ámbito do PNG, que era un partido nacionalista con xente maravillosa, que tuve a sorte e a honra de coñecer e de compartir, e que, bueno, concretamente Peña, foixenos un gran referente, non? Pero creo que en Galicia nunca dou callado unha alternativa, entre comillas, de centro-dereita nacionalista, porque é que o proceso que se vive en Galicia do pobo galego, o nacionalismo ten unha componente popular, unha componente de esquerda que é a forma de entendelo. E porque o Partido Popular tamén foi habilidoso a hora de incorporar determinados acentos? Foi Manuel Fraga, foi moi habilidoso integrando no Partido Popular aquelo que parecía tamén certo galeguismo de centro, que era Baltar. Autoidentificación, creo que era o termo que utilizaba. Era o anterior, o Vitorino Núñez, que era o líder, centristas de Ourense, centristas de Galicia. Coalición Galega, que o votaron cual anulouno totalmente, non? E conseguiu manter, uns cálculos, pero con todo, Manuel Fraga se queda tamén porque había un secretario xeral moi potente, un feito como alcalde, como na política local, como era o señor Cuiña, e que dixera aquela famosa frase estamos ao borde da autodeterminación, non? Que tamén era cando o BNG estaba collendo moita forza. Era moi hábil e tiña prácticas, pois, lembrome de campañas sobre o galego, isto que... Así que había, digamos que a xente que tiña unha certa pulsión nacionalista, pero que era máis conservadora, se sentía representada, digamos, por aquel Partido Popular. Sí, eu creo que sí, non? Sobre todo, pois, nos ámbitos máis rurais, non? Pero ben, eu creo que todo iso acabouse dende que entrou esta nova fornada de novos dirixentes. Podemos ver, por exemplo, o vicepresidente da Xunta nunha manifestación sectaria contra o galego, non? Iso que é inconcebible e increíble. Alfonso Rueda, estamos falando. Alfonso Rueda, chamanlle traidor, Os de Galicia bilingüe chamanlle traidor. Alfonso Rueda a posteriori, sí. Xoan, decías algo cando falaba dos límites. En relación ao que estaba mencionando agora Manolo, un poquinho antes, é que
É certo que o Partido Popular, sobre todo nas eleccións de 2009, utilizou prácticas que eu non entendería nunca como políticas, nin denominaría políticas. Eso son outra cousa. Andar con volantinas acusando a xente de roubarlle a terra ou aparecer, efectivamente, con fotografías dando a entender outras cousas, pois eso para mí non se corresponde coa política. Correspóndese con outra cousa. Eu o que estou dicindo é que moitas forzas políticas en outros lugares do mundo teñen disputado electorado o electorado tradicional dos partidos conservadores sin renunciar ao que les din. Ti mesmo acabas de decir que descoñecen. Bueno, primeiramente, creo que hai un electorado, unha base electoral que adoita votar ao Partido Popular que coñece o que vota. Non podemos tratar a xente como inxenua, non sabe o que vota. Outra cousa é moita xente que participa do Partido Popular, mesmo colabora e lles vai en listas, simplemente con argumentos moi distintos e moi diferentes que ás veces tampouco teñen que ver coa política. É o que digo. Sino 82, por exemplo, o Partido Socialista Obrero Español conseguiu 202 escanos foi porque soubo manexarse con un discurso de esquerdas, non niamente naquele momento, pero captar parte dese electorado. A xente é moito máis voluble ou non é tan fixa doctrinalmente ou ideolóxicamente como para pertencer. Non hai votos que pertencen ao partido político. Non hai. Entón, o que temos que facer os demais é saber ler eso. E temos que ir aí. E máis, remato. Ata agora falábase de que non eran tempos políticos de etiquetas, non? Agora parece ser que volvemos ás etiquetas. O que si é certo que a mellor temos que interpretar a realidade no seu país con parámetros distintos. Eu non creo que faga falta un partido de centro-dereita e un partido de esquerda revolucionaria dentro do ámbito do galeguismo en sentido amplo no seu país. O que si entendo que a mellor fai falta un partido que xa aguerrido, combativo e duro e outro que xa moito máis sosegado, máis de goberno, de acción de goberno, se queres entendelo, non? E iso creo que sí se pode construir e espero que esas pezas de dominó que están remexendo agora mesmo, no futuro, den lugar a iso. Só dúas cuestións. Primeiro, non son experto en política, no sentido universitario da palabra, vamos, de estudioso, non? Entón, eu non son capaz de ver eses tableiros, nego-me a ver eses tableiros, porque eu quero ver outra realidade, ou ver a política desde outra realidade, e dende, digamos, a realidade das clases sociais que existen con matices ao que foron definidas, pero que existen. Ou que existe unha maioría social que obxectivamente podría ou debería responder a un programa de esquerdas. Iso é o que digo. Eu cando digo que a xente descoñece a alternativa, non estou dicindo que vota con descoñecemento do que está votando. Simplemente que a alternativa non ten esa capacidade de chegar. E digo xo porque a min pásame na práctica política local un concello pequeno. No momento en que a xente sabe o que ti defendes e te coñecen e hai referentes, vas conquistando e vas conseguindo apoios. Despois, se tes a oportunidade de gobernar, depende como fagas. Eu poñolle un exemplo. A min tocoume gobernar nunha situación de 4 concelleiros de 13 e na seguinte somos 8 de 13. Se cadra na seguinte, bueno, esperamos manternos, pero bueno, todo depende do que fagas. A política municipal probablemente sexa un laboratorio con moitas distorsións, non? Lembremos que en Pontevedra a xente do Partido Popular vota un alcalde que dá o pegá, que é unha situación un pouco... Pero que eu creo que non hai que desagregar tanto. Outra cousa, claro que hai comportamentos distintos, os ámbitos, todo iso, non? Pero as experiencias que se dan nun lado se poden trasladar a outro. Si alguén é capaz de votar nacionalista en Pontevedra ou en Vimianzo, pode votar nacionalista por unhas eleccións autonómicas. O problema é... O candidato. Os candidatos, o problema son os programas, e o problema son as campañas como se fan, e o non buscar ese diálogo e esa representación. Ibas a dicir algo, Miguel? Si non, digo, que aquí dúas énfases. Un, se enfatizantes na esquerda é porque o que vos move a metervos na marea é que de esquerdas. Claro, no, é que dese eixo iba a falar agora, porque aquí sempre houve dous eixos, o eixo nacionalista e o eixo principal, e sobre todo que xa moi de esquerda, porque se fora polo ben do país, podías patar co PSOE, ou nun momento dado, hipotéticamente patar co PP, nun momento dado, pero é inconcebible para vos, seguramente. Entón, claro, eso é o que vos lastra, non pensades en clave de nación, seguides pensando en clave de esquerda, unha esquerda máis galegoide ou máis galega, pero sí, porque ao final máis galegoide. O mellor nunha postura dada, nunha toma de postura, non seríades incapaces de votar co PP. Non acerto, mira. Se pensásemos noutras claves, lóxicamente, pois igual, non o sei, pois habría moita xente que podría participar na candidatura do PSOE, non? Pero pensamos de participar en Marea porque é un proxecto que ten un respaldo electoral, que ten un ámbito galego de actuación, ten un ámbito galego, a marxen de que haxa partidos pero son de esquerdas e o que vencella a todos. de Pero esquerdas e o ámbito galego. Pero non son nacionalistas todos. Non son todos nacionalistas. Ni moitísimo menos. Pero a diferencia é a seguinte... Con mareas pode haber, non hai contradición, incompatibilidade nun programa, non a hai.
Non hai, porque se respecta ao ámbito galego. Se reivindican moitas das cuestións fundamentais do nacionalismo. Sin embargo, co Partido Socialista ou con outros sí que hai contradición. A min, vamos a entrar en detalle con este asunto concreto, porque efectivamente eses famosos eixos de sempre, nacionalistas, non nacionalistas, esquerda-dereita, parece que claramente es en torno da Marea o pegamento, digamos, a ideoloxía de esquerdas, a pesar de que moitos deles apareceron na escena dicindo que non eran nin de dereitas nin de esquerdas, como todos lembramos. Hai unha experiencia previa a Marea que é a Alternativa Galega de Esquerdas, precisamente, que está representada no Parlamento, que tivo moitos problemas. Prácticamente dende que apareceu nas institucións, poucos meses despois, empezaron os problemas. De feito, nestes intres, acabou, rematou a legislatura divididos. O grupo, parte do grupo pasou ao grupo mixto. Hai uns días visitaba este plató Xosé Manuel Beiras e falábamos desto, precisamente, dos problemas que para unha organización nacionalista ou para un político nacionalista ou para alguén que concibe a política e a estrategia política en clave de país, ten convivir con forzas, e estou pensando fundamentalmente en Podemos, que non ten esa cultura nin ganas de tela. E Beiras decía isto. Aquí é moi difícil que forzas de ámbito estatal asuman na práctica, aínda que os seus dirixentes o crean, por exemplo, o respeto da identidade nacional de Cataluña, de Galicia, etc., e a libre decisión. E que o apliquen automáticamente ao funcionamento dos seus propios colectivos en cada un deses países. Non é menor o que está dicindo Beiras. Decía que é moi complicado, que é dificilísimo que unha organización de ámbito estatal, e ele estaba falando tamén de Esquerda Unida, entenda determinadas cousas, comparta determinadas cousas que finalmente determinan a estrategia política. Non ten medo vostede a entrar nun espazo no que hai tensións que non teñen que ver co país, senón que teñen que ver con outras claves? Eu entendo o que acaba de decir Xosé Manuel Beiras, estou de acordo con el, porque é unha visión global. O que ven a decir é que, lóxicamente, estes grupos deberían de entender que Galiza é unha nación, País Vasco, Cataluña, e ter unha estrutura orgánica en consecuencia con esa realidade que tamén eles asumen incluso dende Madrid. O propio Pablo Iglesias fala do Estado plurinacional, que vou tamén o valoro como algo positivo, porque é precisamente neste momento onde se están aflorando as contradicións do Estado, onde se está falando do Estado plurinacional e está enriba da mesa todo este asunto. Eu non teño ningún problema a convivir en Galicia sempre que se respeten os acordos e o marco. Aló, que terá problemas será aqueles que definen un marco de actuación e despois teñen dificultades para cumplir. Claro, pero que están todos no mesmo partido político, xa por entendernos, o coalición electoral. Bueno, é unha agrupación, non se trata de ser un partido político. Como nacionalista, creo que ten que haber forzas propias e sempre loitarem polas forzas propias. Eu non vou a participar dun partido que non sexa galego no seu ámbito de actuación, respectando moito, outro tipo de visións, pero eso non me implica que non podamos compartir proxectos dunha maneira ou doutra, porque claro, o nacionalismo gobernou a Xunta de Galicia co Partido Socialista, tivemos moitas dificultades. Quero lembrar, por exemplo, o que foi a reforma do Estatuto que incumpliu o Partido Socialista. Entón hai... Precisamente falando deso, o exemplo claro, que decir, había dous partidos distintos que eran o Bloque e o PSOE, e todos sabemos que aconteceu. Vasco seguro que o sabe especialmente ben. Quero dicir, aquí estamos falando dunha mesma candidatura que se vai presentar conxuntamente ás eleccións e que leva dentro esa contradicción. Leva dentro esa contradicción como levan outras contradiccións outros partidos, pero mire, o que lle quero decir é que esa contradicción que tivemos non significou que non se pudera facer unha política nacionalista na Xunta de Galicia, ou que non se puderan impulsar grandes avances, ou igual que me refiro nas diputacións ou en concellos, non? E aquí exactamente igual. Lóxicamente, aí está a haber dous eixos distintos, ou dous ámbitos distintos de entender a organización, a estrutura do Estado. Pois claro que vai haber no seu momento contradicións, pero ben, iso tamén pode servir para avanzar cara adiante. En calquera caso, quen ten a contradición máis forte son aqueles que teñen que asumir cousas que parece que van contra de posicionamentos que a priori non os teñen, porque é o que decía Xosé Manuel Beiras. Se recoñecemos que España é un Estado plurinacional, que Galicia é unha nación, o problema ten unha práctica, este en Marea ou non estén, aqueles que teóricamente o recoñecen e non teñen unha práctica. Os nacionalistas, que problema imos a ter?
Ningún. Salvo, bueno, os que se derivan de momentos puntuais e de tensións que haberá que resolver, lóxicamente, como acontece en outro tipo de partidos. Non vemos como o Partido Popular, sin ser nacionalista, ás veces manifesta da Xunta contradicións co goberno do Estado. Sí, pero aquí estamos falando dentro do mesmo ámbito. Dentro do mesmo ámbito, estamos falando de estar en Galicia. Sí. Claro. A ver, Xoán. Respecto ao Partido Popular, que eu saiba, non manifesta ningunha contradición coa acción do goberno. Cando foi aquelo famoso do Fondo de Liquidación Autonómica, que iban a dicirlle que non, volveron dicendo un sí crítico. E agora é unha mágoa que non transfiran a P9, pero chiar non chían nada. E o problema que ten este país, entre outras cousas, é que temos un goberno bastante obediente, sumiso e que abraza la palma de Rajoy sempre. Isto que dixo antes a Ibeiras, claro, a Ibeiras non é fácil sempre interpretalo, e eu vou non interpretar, e ao mellor non o fago correctamente. Para min ubícase precisamente no territorio contrario o que neste caso se estaba afirmando, e é que, ollo, o grande conflicto que ten en Marea e que se visualiza é como se encardina o discurso nacional con outra xente que non se define nacionalista. E, de feito, un dos espazos de conflicto que ten en Marea precisamente é ese. Véxase Grupo Parlamentario Galego, por exemplo, non? Logo, a cuestión da plurinacionalidade, home, non é a primeira forza política de esquerdas que abraza a plurinacionalidade. Eu recordo perfectamente a Felipe González en vídeos berrando de Gora Euskadi a Escatutá e defendendo a plurinacionalidade, e logo no momento da práctica realidade esqueceuse deso. E para min non é o mesmo ir a unhas eleccións que as túas propostas, co teu discurso, cos teus referentes políticos ligados a outros, que como consecuencia dun resultado electoral, ir á configuración dun goberno. Que eu saiba, Ciudadanos e o PSOE non son o mesmo, pero puxéronse de acordo no mes de decembro para sacar... Ti falas de coalicións postelectorais... É distinto. Unha cousa é a necesidade de dotar dunha gobernabilidade a un país, un concello, unha comunidade, e outra cousa é ese discurso, non? Miguel, algo? Sí, bien. Foro, que o que representa aquí o señor Antelo, que é o que vai propor? O problema para min da propor a nivel organizativo, por exemplo, un é que entre ali, ou non sei se a título individual, se vades entrar como forza colectivo organizado, que propostas organizativas vades facer? Porque creo que o problema deste tipo de partidos é a organización. Sí, pues está bastante claro isto nos últimos meses. De momento é unha serie de colectivos, etc., cada un obediente a uns a partidos de orden galego, como a Nova, ou Cerna, outros obedientes, digamos, a ámbitos estatais, de forma que ten capacidade de estabilización enorme deste tipo de cousas. Dinámicas alleas, o propio partido pode facer que o partido se fragmente. Por exemplo, se hipotéticamente hai unha loita entre os de Rejón e os de Pablo Iglesias en Madrid, iso trasládase inmediatamente a Galicia. Hipotéticamente hai esa loita, dis? Non, hipotéticamente, non o sei, non opino, non conozco con profundidade, pero hipotéticamente, din que hai, non? Eles din que a negan, entón non teño por que posicionar. Pero hipotéticamente se houbera, se vai trasladar as extensións aquí. De feito, algo deso pasou, se Podemos integraba, non se integraba e desestabiliza, o mesmo pasaría con Esquerda Unida. E no caso de que os unides unha forza sola, así cohesionada, con un partido instrumental ou así, estaría sujetos a dinámicas de fora, sobre todo porque en Madrid está dando unha dinámica de certa confluencia e conversencia entre Podemos e Esquerda Unida, non sei en que quedará eso, poden separarse, poden unirse, pero en todo caso quedarían uns cuantos nacionalistas sometidos a unha forza poderosa de nivel estatal que sería a condicionar os discursos, se é un partido único. Non creo que renunciar ao control desa organización. Isto é como vaso, non? Podemos ver medio cheo, medio valero. Hai que non ver dunha maneira e de outra, non? Eu tamén non podo ver de outra maneira, como unhas forzas estatais como poden estar condicionadas a unha política nacionalista. E non o quero ver así, porque tampouco quero buscar o conflicto, eu quero buscar a cooperación, e é posible a cooperación. Estamos falando en Marea dun ámbito que se define de ámbito galego, que vai ter un proceso constituinte, que vai ser individual nunha asamblea, onde se van a votar por individuos, non por partidos políticos, e onde se vai a elixir unha coordenadora por individuos, non por partidos políticos. Outra cousa son, bueno, digamos, as representatividades internas que pode haber. E iso para min é un ámbito válido para unha actuación nacionalista. Non sería un ámbito válido digamos, acordo supeditado, bueno, pois, o que diga Podemos en Madrid ou que diga Esquerda Unida, ou eses procesos, que influyen os procesos que vivan estes partidos, lóxicamente, como vai influir ou pode influir algo que tamén queremos promover dende o foro, e é un entendemento entre os nacionalistas, unha estructuración do mundo nacionalista, tamén vai influir, pero se definimos o marco e como se vai a facer e de xeito individual, polo tanto, procurando que a intervención organizada dos partidos sexa o mínimo imposible, se garantiza eso. Alcalde, o digo desde fora, rápidamente, por favor.
detectei certo pilotamento, que se pilota desde fora o proceso, parece que están esperando instruccións de Madrid para... Digo desde o inicio. O proceso está moi pilotado dentro, pero non te pode ser malo, eso é... Eu creo que os alcaldes da Coruña, Ferrol e Santiago son os que nestes momentos están impulsando un proceso pero veo certa importante. Como se pediran permiso, non digo desde fora, e despois, outra cosa, as asambleas, ti fixeches moitas, eu fixe moitas, sabemos como se montan tamén, sabemos como se montan as asambleas. Unha cuestión que ten que ver con algo urxente, supoño que vostede coidará que teñen certa presa en decidir quen vai ser o candidato á Xunta de Galicia, tendo en conta que ali por o mes de outubro, máis ou menos, serán as eleccións, que os adversarios políticos xa teñen claro quen van ser, entre eles, Alberto Núñez Feijóo do Partido Popular. Non sei se me vai dicir nomes, encantaríame, pero teño a impresión de que non. Cal ten que ser o perfil, baixo o seu punto de vista, do candidato dese espazo da Marea á presidencia da Xunta? Eu creo que o perfil ten que ser unha persoa que teña o apoio mayoritario daquelas persoas que individualmente estamos vayamos participar en Marea. Falo de perfil político, profesional, perfil personal. político, claro, que si ten que ser unha persoa que aglutine, unha persoa que lidere, unha persoa de consenso, unha persoa con proxección social, unha persoa que teña digamos, esa capacidade de non estar queimada en política e ao mesmo tempo de integrar e, sobre todo, de liderar un pobo. Porque non temos que pensar nun candidato para un partido, temos que pensar nun candidato para un pobo. E hai que expresalo moi ben. Gusta de Luís Villares? Eu creo que é un bo candidato, sí, sería un bo candidato, Luís Villares. Si se presentara Luís Villares, eu creo que tería o apoio de moitísima xente, non? Vos credes que Luís Villares é o candidato que precisa este espazo político novo? Eso terán que xulgalo elos, porque eu creo que cada forza política ten que xulgar efectivamente quen son os seus candidatos. Para min o mellor candidato que se vai presentar as eleccións son eu. Eso teño clarísimo. Vamos, non... De todos modos, se me permites, tres preguntas telegráficas son as seguintes. A primeira é como valoras ti o papel dos tres alcaldes que acabas de mencionar nun movimento que o seu discurso se basea no empoderamento da cidadanía? Non sei se se pode entender que é algo contradictorio, que aquilo que en outros lares, lembrarás, Manolo, chamaban o sindicato de alcaldes, non? Criticando que os alcaldes fixeran ou intentaran marcar a liña discursiva dunha organización. Bueno, eu pregunto, é contradictorio o papel que ou a achega simbólica que din eles que están a facer estes tres alcaldes e o discurso que teñen de empoderamento da cidadanía civil? A outra é, e se non hai primarias? Ti seguirás a participar nese proceso de Marea e logo, si todo este grupo non tivera este apoio electoral, ti crees que Foro Galego estaría participando aí? Sí, porque esta frase utilizouna, non? É unha organización que ten apoio electoral. Claro que sí. Pido brevidade, por favor, alcalde, que teño unha chamada agardando. Por suposto, pois mira, ao respecto do primeiro, en política hai que ter iniciativa. E se a iniciativa parte de persoas legitimadas por procesos electorais representativas de moitos cidadáns, pois moito mellor. A iniciativa política non ten por que ser para mangonear, para controlar, para mandar. Tamén pode ser para mediar, para impulsar. Eu creo que o papel que están facendo os alcaldes se necesitaba. E neste caso lle corresponde. Intentámoslo facer en algún momento dentro do BNG e fracasamos. E fracasamos totalmente. Pero non para impoñer as cousas, senón para mediar e para promover este proceso, que é un proceso constituinte dun novo ente do novo espacio. Se non houbera primarias? Vai haber primarias. As primarias son necesarias e vai a saber, claro que participarem desas primarias. E se non tiveran éxito electoral, Foro Galego estaría aí? Se non tiveran éxito electoral, Foro Galego estaría planteando outras cousas, lóxicamente. Pero que agora ten éxito electoral, o que hai que apoiar. E eu digo eu que non vou presentar unhas eleccións, e eu digo que non vou a pedir ningún cargo, porque o meu compromiso como pobo de alcalde quédame 3 anos por diante, non sei despois como me quedará. Pero hai un momento que quenes estamos e temos unha ética, estamos comprometidos con un país, ou dicimos que o estamos, ou con unha cidadanía, e temos uns principios éticos, temos que dar ese paso máis aló. Claro que ás veces hai dificultades e contradicións porque hai que cambiar incluso formas de pensar e métodos de traballar. Pero, se algo que está aí, onde te podes sentir representado nunha boa parte, e que se contribúes
e ten éxito e é apoiado pola xente, porque o éxito electoral é a validez que lle dá o electorado, que lle dá a cidadanía. Entón hai que apostar, lóxicamente, por eso. Non hai que poñer pau nas rodas. Non se trata de que lle vaya mal, tratarase de que lle vaya canto mellor, que lle vaya moi ben, non? Bueno, pois díxeme que vou atender unha chamada porque estamos falando da reconfiguración do espazo nacionalista, despois escoitote Miguel Anxo, pero están acontecendo cousas no resto dos partidos, no Partido Popular menos, pero no PSDG, como todos sabemos, están acontecendo cousas despois desas primarias que converteron a Xaquín Fernández Leiceaga en candidato á presidencia da Xunta. Enseguida vou atender a través do teléfono a Carmen Gallego, a exconselleira deputada saínte, porque acabou xa o período no Parlamento Galego do PSDG, pero quería empezar cunha declaración desta mesma mañá precisamente do señor Leiceaga, despois de saber que o campo de fútbol de Afonsagrada vai levar o nome de Xosé Ramón Gómez Besteiro, como saben vostedes, o secretario xeral saínte, o ex secretario xeral do PSDG. Se lle preguntaba a Leiceaga por esta iniciativa do alcalde de Afonsagrada e así reaccionaba o candidato do PSDG á presidencia da Xunta. A decisión do Concello de Afonsagrada de adicar un campo de fútbol a Gómez Besteiro, con críticas do BNG por entender que non era adecuado adicar un campo de fútbol a un político imputado. Que méritos cree vostede que fixo o Gómez Besteiro? Eu creo que iso é unha cuestión que debe dirimirse no ámbito do Concello de Afonsagrada, en todo caso. Descoñecía esa circunstancia, pero a verdade, pero pregúntenlle vostedes ao alcalde, supoño que poderá aclararlo. Bueno, bastante expresiva a cara do señor Leiceaga. Carmen Gallego, moi boa noite. Hola, boa noite. Bueno, exconselleira, como decíamos, deputada ata agora mesmo, nesta legislatura que acaba de rematar no Parlamento Galego. Pregunto yo por este último asunto, enseguida entraremos en fariña de outras cousas, pero que lle parece a vostede que o campo de fútbol de Afonsagrada leve o nome de Besteiro? Bueno, eu creo que Argelio, o alcalde, tuvo ideas mellores, non? Eu creo que en calquera caso, cando un alcalde ou alcaldesa ou calquera cargo político lle quere poñer o nome de un persoeiro a calquera espazo, o mellor sempre é escoller aqueles persoeiros que xa non están entre nós, así se evitan moitos disgustos. Bueno, acaba de anunciar que renuncia a ir nas listas ao Parlamento Galego, por qué? Bueno, pois por dúas razóns. A primeira, porque hai xa tempo que no meu círculo de amizade máis cercano xa tiña comentado que, bueno, pues me apetecía volver á actividade no sector pesqueiro, onde eu procedo. Eu empecé a traballar no ano 1985 no sector da pesca galega e aí volvo. Teño un proxecto, hai un proxecto que para o que fun chamada, que me apetece e creo que é o momento de facelo. E a segunda razón, esta é unha razón persoal, a segunda razón é porque, evidentemente, tendo esta oferta adiante e vendo que o meu partido e as persoas que neste momento están na dirección pois están tomando unha serie de decisións que non comparto en absoluto, pois creo que se un non está cómodo nun proxecto, o mellor que pode facer é irse. Utilizou a palabra renunciar, pero fora requerida de algún xeito pola actual non dirección, porque non hai secretaria xeral que unha xestora, bueno, pola actual dirección do PSDG, fora requerida xa, porque se renuncia dá a impresión de que algo lle ofreceran xa. Non, eu non digo que renunciara porque algo me ofreceran, digo que eu tomo a decisión voluntariamente e antes de que se inicie o proceso de confección de candidaturas, que iniciase os xoves desta semana, precisamente para evitar que ningún compañeiro ou compañeira pois teña pois a vontade de propoñerme en ningún caso, non? Para que todos os militantes saiban que eu non estou en esa terna. Precisamente acaba de decir que o proceso de confección das candidaturas aínda non empezou, é unha das cousas que hoxe Leiceaga decía. Se non empezou, por que saben xa que vai ser sectario Leiceaga? Bueno, pois moi sinxelo, porque hai 2 semanas se pactou entre a presidenta da Comisión Xestora e esta outra parte do partido que iba a haber un diálogo para facer unhas candidaturas de consenso e de integración, como por certo había prometido o señor Leiceaga a noite das primarias, e todo iso
quedou en nada, non hai ningún diálogo, non hai ningún acordo e, polo tanto, vai empezar o proceso de consulta ás agrupacións e andan por aí circulando unha serie de nomes propostos polo candidato e o seu entorno que de integración teñen cero. Que nomes? Pois nomes de persoas que van a encabezar as listas nas 4 provincias e que non teñen nada que ver con ningún acordo e ninguna integración. Pero perdone que insiste, moi respetables todos eles, pero en ningún caso conforman o que nos entendemos que son candidaturas de consenso de integración, é dicir, candidaturas nas que deberían dir os e as mellores socialistas que teñamos disponibles para ir ás autonómicas, pero evidentemente escoitando ao partido. Non? Sí. Entonces, non empezou o proceso de diálogo das agrupacións, pero é certo que hai unha vontade explícita, manifestada polo candidato e o seu entorno, de impoñer unha serie de nomes á organización sin ter en conta pois ese proceso de integración e de cohesión que nós consideramos que sería bo para o Partido Socialista, porque nós non falamos de nomes. Señora Gallego, perdona que insiste, de que nomes falamos? Ten algunha pista que podamos aquí valorar? Bueno, eu creo que non é menester poñerse neste momento a discutir sobre unha persoa ou outra. Nós, cando facemos a proposta de integración e de cohesión, non a facemos en función de se eu quero ir na lista ou outro quero ir na lista, senón de que houve unhas primarias, hai unha tensión na organización evidente cando hai unhas primarias, hai unha persoa que gañou cun 55% de apoio, unha persoa que perdeu cun 45% de apoio. Cando se fala de integración, o que se está dicindo, cando menos desde o meu punto de vista, é que a parte que perdeu hai que integrala coa parte que gañou para facer un partido máis forte. A primeira ocasión que hubo para facer isto fracasouse porque o candidato non quixo e a presidenta da Comisión Xestora tampouco que o senador por designación autonómica fora a persoa que perdeu as primarias. Polo tanto, os feitos son máis que evidentes de que non hai vontade de integración. Claro, entendo que parte do cabreo, se me permite a expresión, que están manifestando moitos exdeputados teñen que ver co feito de que non conseguiron que Méndez Romeu fora senador. Non é unha cuestión de deputados ou de exdeputados. Eu, cando falo en nome do 45% dos militantes e das militantes do Partido Socialista que apoiaron unha opción distinta á de Leiceaga. Non estou falando de un deputado ou unha deputada dunha provincia. É dicir... Bueno, hai deputados, perdone que interrumpe, onte estaba aquí Tuco Cerviño, que foi avalista de Méndez Romeu, e non tiña exactamente esta visión que está tendo vostede, sino que, ao revés, estaba apoiando a Leiceaga e reclamaba o dereito que ten Leiceaga de construir unha candidatura, que naquel confíe, digamos, ou que responda un pouco ao modelo político que el quere desenvolver. En ningún caso, na historia do Partido Socialista, ningún candidato impuxo as persoas nas listas. Nas listas, as listas se fan polas agrupacións locais. Despois pasan aos comités provinciais e ás executivas provinciais. E logo pasan á Comisión Nacional de Listas e ao Comité Nacional Galego. Nunca nadie que fora candidato impuxo a persoas do seu... Isto non é un equipo de goberno. Estos son deputados e deputadas que teñen que responder nas súas provincias e nos seus territorios á organización política. Hai un proceso interno que está establecido e está escrito nos estatutos do Partido Socialista que non pode saltarse ningún candidato, por moito que haya sido escollido en primarias. Por lo tanto, nós o que estamos pedindo é moi sinxelo, cúmplanse os estatutos do Partido Socialista, respétense os procesos internos, respétese o que saia da vontade deses procesos internos e ratifíquense as listas polos órganos que están vixentes no Partido Socialista. Señora Gallega, estamos pedindo iso, nada máis. Que lectura cree que está facendo a cidadanía desta pelexa por las listas? Bueno, pois entendo que a cidadanía non está vendo satisfeitas as súas expectativas no Partido Socialista, porque non é só o problema das listas, e que estamos facendo unha serie de intervencións públicas nas que o Partido Socialista está falando de se vai a ser segundo ou terceiro, cando eu entendo que o Partido Socialista de Galicia, cando se presenta ás eleccións, tense que presentar con un proxecto cohesionado, forte, unido, e con un proxecto de clara alternativa a Núñez Feijóo, un presidente que lle fixo moito dano aos galegos
en esta situación de crise económica, aproveitou a excusa da crise para influenciar un gran dano sobre todo as clases medias. Diante desta situación na que a xente sufre por culpa destas políticas, o Partido Socialista teria que estar presentando unha alternativa forte e seria, e non pensar en si vai ser segundo ou terceiro, sino pensar en sair a gañar cun proxecto forte, e para iso fai falta un partido unido. Reclama precisamente isto, o Partido Unido e cohesionado. Cree que a mellor maneira, o mellor xeito de que a xente perciba que o Partido Socialista, que o PSDG é unha organización cohesionada e forte, é trasladar a opinión pública a este debate, como está facendo todo este sector no que vostede está? Bueno, evidentemente neste momento non está habendo ningunha reunión de ningún órgano interno nos que poidéramos facer este debate os militantes e as militantes que consideramos que o candidato e a xestora non se están manexando con cordura en esta situación, non? Hai un Comité Nacional Galego que non se reúne, hai unha Comisión Nacional de Listas que dicen inexplicablemente que non existe cando sí existe porque foi nomeada polo Comité Nacional Galego e, polo tanto, non temos ningunha canle para manifestar o que queremos decir, máis que intentar dialogar coa outra parte, pero se a outra parte non quere dialogar e quere impoñer, pois non nos queda máis remedio que denunciar públicamente o que está pasando. Para rematar, señora Carmen Gallego, baralla a posibilidade de abandonar o PSDG? Non, en ningún caso, eu son socialista e a min do Partido Socialista non me vota nadie. Bueno, pois con esa afirmación me quedo. Carmen Gallego, deputada, exdeputada do PSDG, exconsellera, moitísimas grazas por atendernos esta noite. Moitas gracias a vostede. Boa noite. Bueno, non sei se queredes comentar algo, Miguel. Non, estaba comentando o que estás falando antes. No, un momento deste asunto en concreto, algunha cousa, Xoan? Eu sí. Antes estábamos a falar das coidas que hai no nacionalismo galego, non? No BNG, incluso en Mareas, as diferencias que hai sempre son, ou habitualmente vístense polo menos, de ideas, non? A min que alguén me explique cales son as diferencias que hai entre as persoas que apostaron por A ou por B, porque para un cidadán, para unha persoa que halle a todo isto, dáselle a ver a parte menos bonita da política. Hai unha diferenza bastante importante que é pactar cas Mareas ou non. Non creo, en ese sentido. Permíteme que che diga por qué. Porque creo que, no fondo, a posición que tomaron, por un lado, Méndez Romeu ou Leiceaga era táctica. No fondo, saben que teñen que pactar coa Marea. O que ocurre que Méndez Romeu sacou ese discurso, creo eu, sacou ese discurso na idea de que, elector, non dubides entre Marea e PSOE, vótame a min. E o que fixo Leiceaga, dice, elector ou electora, non te confundas, imos pactar con eles, así que vótame a min. Miguel, brevemente, porque estamos apurando o tempo, veña. Isto ten que ver todo coas primarias. As primarias fragmentan moito os partidos, porque ao final o que gana levando todo, non é un congreso, ganas e podes meter 4 ou 5 de outros, porque ti vas a unhas eleccións con paquete, con un equipo, con unha cosa completa. Entón, unha que te sigue por completo non podes decir que ahora cedes despois de ganar e lle metes a meter os outros. Abaixo as primarias. Eu son moi contra elas. Espera, nos outros partidos me parecen encantadores, Canto máis esquerda, máis primarias teña, máis peleo. A mí máis me gusta. Alcalde, vemos que a política, falábamos antes do que non é o Partido Popular, parece que é complicado, non? Chegar a... No Partido Popular, o que pasa que non sei se se trasladan con tanta virulencia a opinión pública. Lóxicamente, non se trasladan. Ben, eu creo que o problema, eu coincidei contigo, non? O PSOE ten un problema nestes momentos terrible, e é a incapacidade de facer política alternativa, porque digamos que non é capaz de ver que a sociedade cambiou e que necesariamente ten que entenderse pois coa súa esquerda, ou no caso de Galicia ten que entenderse con En Marea, porque son as dúas patas dunha alternativa lóxica e necesaria. Isto non axuda. Ou máis. Dúas patas ou máis. Isto non axuda para nada, non? Estamos rematando ese alcalde, pero quería apelar un pouco tamén a súa condición de rexedor municipal de Vimianzo. Concurriu a esas eleccións baixo as siglas do Bloque Nacionalista Galego, hai un ano e pouco. No seu momento, cando anunciou que se afastaba do Bloque, da disciplina do Bloque, dixo que iba a cumprir o programa con que concurriu. Baralla a posibilidade de resolver de algún xeito este feito. Non sei se o Bloque lle está reclamando a acta e as actas dos seus concelleiros ou que vai pasar nestes 3 anos que restan de mandato. Vai seguir sendo alcalde polo Bloque Nacionalista Galego? Vamos a ver, eu non estou no Bloque Nacionalista Galego, polo tanto non me podo erixir como representante do Bloque Nacionalista Galego. E o que digo é que vou a defender e levar a cabo o programa que presentamos do Bloque Nacionalista Galego, Asambleas Abertas, e ademais nun proceso que é un proceso de evolución. Aquí ninguén pode ver o que non hai.
Eu expliqueno moi claramente, non foi o que se moveu do sitio, foi o BNG que se moveu do sitio deixándonos a algúns fora, vale? Entón, nese sentido, as explicacións que teño que dar a xente de Vimianzo as dou e as entenden perfectamente. Pero lle reclamaron oficialmente as actas? Vamos a ver, eu entendo, e así o digo, de que non son representante do Bloque Nacionalista Galego, pero que non teño ningún problema en manter relación co Bloque Nacionalista Galego e defender aquelas cuestións que me quieran plantear, porque na imensa maioría das cuestións imos a estar e estamos de acordo, porque... Non me contestou, reclamaron as actas? Vamos a ver, as actas non se poden reclamar. Bueno, hai algún tipo de comunicación como convidando... As actas non se poden reclamar. Xa sei que non legalmente non, pero bueno, no caso concreto de Vimianzo, xa lle digo, foi unha decisión adoptada por unanimidade de todo o grupo. O sea, que non terían de quen votar, non terían de quen votar man. En absoluto, non terían de quen votar man, nin siquiera no caso de que nos fixésemos a locura de caer nestas historias que non valen para nada, únicamente para crear tensións. Pero recibiu algunha carta? A ver, eu tuve conversas con Ana Pontón no seu momento, e quedamos en manter unha relación cordial. Eu digo que non son representante do Bloque Nacionalista Galego, son nacionalistas e seguiremos levando e defendendo unha práctica. Evidentemente, hai moito tempo que non temos, non falamos, porque non hai motivos. Si falo con outros representantes do BNG que están en institucións, ou, bueno, que teño relación con eles, pero non se resolve, non hai nada que resolver en Vimianzo, porque en Vimianzo está gobernando o que a xente quiso, co programa que quiso e coas persoas que apoyaron. Con quen vai celebrar o 25 de xullo? Vai ir á manifestación? E con quen, si no caso de que vaya? Eu creo que o 25 de xullo debe ser a festa de todos os galegos e galegas. O defendíamos sempre no BNG. É importante, sería moi importante que fose unha convocatoria cívica, que para acudir ao 25 de xullo que ti foras é que non foses dun partido, non? Ou que non se identificasen con un partido, porque hai xente nacionalista ou galeguista ou con criterio de país que participaría. Creo que non é posible, non sei o que vou a facer, en calquera caso, son dos que creo que as liturxias sobran moitas. E necesitanse outro tipo de cousas, necesitase máis realidade, necesítase máis proximidade, pero a liturxia ao final acabas casi convertíndote nun sacerdocio, non? Que é a política, e non pode ser. Os santos, que son Castelao, Santa Rosalía, a procesión do Día da Patria, non sei, eu creo que todo ese tipo de cousas tamén as hai que ir repensando, porque ao final iso é o que sectariza. Ao final, iso é o que tamén che vai illando un pouco da sociedade. Teremos que ir rompendo con esas cousas. Non sei no que vou facer o Día da Patria, porque teño que escoller probablemente entre algo persoal, familiar e algo de compromiso político. Hoxe non estou en condicións de dicirlle que vou a facer o Día da Patria. Pois Manuel Antelo, de verdade, un placer falar con vos, por certo, que se mellore desa mao que creo que foi facendo un servizo ao povo de Vimianzo, batendo na porta do castelo. Contribuindo nunha festa moi importante. Exactamente, unha festa moi importante e moi recomendable. Moitísimas grazas, de verdade, un placer falar deste momento político tan interesante que estamos a vivir como país. Xoan Bascuas, Miguel Anxo Bastos, moitísimas grazas tamén por acompañarnos esta noite. Imos facer a última pausa publicitaria do programa, deste programa intensamente político. Uxía Rodríguez está xa no plato de informativos.